Hola, soy Fernando. Necesito que me mandes 10.000 euros para poder comprar un vuelo y poder correr la siguiente carrera. Estoy en la calle y sin comer. Boas, benvidos a Pecho 3, o podcast para fans do Obradoiro que non teñen ni puta idea de baloncesto. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale. Púmprelo contigo de adentro. cuatro. No, Buscarán a dos no, Púmprelo no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. Classic, not classic, eh? Clásico. Wow, Classic o cubo. Clasicazo. Clasicazo. Clasicazo como seguir vendo a este Obradoiro gañar a ralentí. Estamos empezando a estar mal acostumados. A ralentí. A rapidí, al final. Bueno, pero en xeral un pouco tractoretos, ¿no? Vamos aí en ese puntiño da tempada que parece que vamos sacando os partidos un pouco tran. Bueno. Toco. É como se asciende, Sí, obvio. Hai que ter estas fases malas e ganar os partidos. De eso falamos. De feito, Coruña que non teña fase mala, que non ativo, a ver que pasa. A ver se chega, igual chega Eu en non lle vi xullo. un momento malo ainda, O sea, o partido que perderon con Novos partido un partidazo. Sí, Bueno, sí. O sea, non tiveron un partido malo ainda. Pero Podería- pudieron ter unha parte mala ganando. Home, sí, partes malas, pero partido malo, decir que partido máis malo que No, teñen as pero cousas. partes malas tiveron. Non sei, vendo o partido do outro día contra o Oviedo, non é un partido bo deles. Era un partido pinchable. Sí. Sí, pero ao final está aí, tío. Claro, se o Oviedo non fallara 15 tiros libres. O último cuarto, tío, gano. Como Bueno. no, Sonte, o mismo. O último Podemos cuarto. resetear este... Non foi no último cuarto. Bueno, no quinto cuarto. No quinto e quinto cuarto. Prórroga. Podemos resetear este podcast. Sí. A ver, Hola, benvidos a Pecho Leima, o podcast para fans de Leima que... No. Cortar. Aquí só falamos mayoritariamente. Falamos do equipo... Aquí falamos de todo. Pero mayoritariamente... Eu pensaba que era un podcast do básquet galego. Pensaba que coincidía que casualmente falamos máis do Obradoiro porque, bueno... coincidía aquí nesta feira. É porque o que leva o podcast leva unha camiseta do Obradoiro. Pensei que era- partidismos, Joder, eu pensei que era polas axudas da Xunta, por ser a capital e tal. Pensei que era por iso. Debe ser. O sea, está afinando. Pero- Estos micrófonos... Presupuesto ilimitado de Buselo, Sí, bueno, obvio. Llevamos a invitar a José 4 anos porque o micrófono del fai ruido. Necesitamos un novo, Por cierto, hola, soy Fernando Alonso. Si alguien me da dinero por un micrófono... Sí, micrófono. Más o menos pensando eso, mendigar. Bueno, vamos un pouco con todo o que pasou desde o último episodio que, para non faltar a súa costume, o Obradoiro, despois de que Pecho 3 suba un episodio, Vai, tarda increíble, aproximadamente 12 horas en anunciar unha nova Increíble, fichaxe. Hostia, non gravamos. Igual, Faláramos de que había rumor hoxe mércores. Igual mañá e fichaxe nova. non soa ninguén. De momento non estamos informados, pero Pero nunca se sabe, fichamos xusto o martes de hai 2 semanas. Comentouse que iba a volver Fer. Que o comentou? O que tiña sentado diante de mí, non sei quen era. Bueno, entonces sí, rumorón. No, porque dado o baixo rendimiento do tipo o Maika, o Mika, o... Espiga. Mica Espiga. O Miguelito este. Miguelito, que Que lle resulta dixo que dos non- anxos. que non está dando nivel, así que hai que... Non hai ni nivel ni nivelación. Bueno, pues Ni nivelamiento, tampouco. Fichamos a Travis Monings, que xa soara en verán, pero esta vez chega en forma de Chocapic, porque en verán soara como 3 antes da fichaxe de Barrueta, e agora ven en plan, hola, son o vosso novo 4. Bueno, 3-4. 3-4. 3,5-4. Esa posición que Héctor Galán dixo, bueno, es un jugador que pode alternar en las dos posiciones y nos viene a complementar. Que é certo que falábamos de que necesitábamos un 4 aberto, que podía ser un 4-5. A ver, non existe ese perfil que se pode pagar en Hoxe en día, non. porque non o dábamos atopado na CB. Eso lle dicía, se ve complicado xa. Sí, É un teníamos o Suki. perfil raro. Pero En, Bueno, o máis parecido que tivemos, que non nos saliu ben, foi Brochansky. Eso sí que é un 4-5 tirador, sí, pero... ¿no? O Bender. É moi barato. Sí, Bender funcionou.
Vender funcionou 3 durante os meses. partidos, pero funcionou. A ver, o tema, si é certo que isto non o pensara, eu lín, creo que no foro un tuit onte, que sí que ven a cubrir, máis alá de que podías ver que o 4 era a posición máis desequilibrada, sí que é certo que tanto o 3 como o 4 eran as únicas dúas posicións do obra nas que non había moito xogador intercambiable, porque é verdade que temos visto algunha configuración con Barcelo, Quintela e Westerman ou así. Onte hubo Pero- Smallball. Onte hubo cositas, Sí, pero é verdade que tamén moi condicionado polo quinteto do rival, ¿no? Correcto. Pero eu creo que sí que é certo que tanto Junior como Brito son os dous únicos treses que poden facer de tres o uso, se non quere xogar con un small ball moi criminal, e os únicos dous tíos que poden xogar o 4 son Galán e Anderson, porque é verdade que eu creo que tanto Brito como Barrueta iban un poquinho curtos para ese 4 e físicamente Mannings parece pues, un tío que é máis 3 que 4, pero sí que o mellor para Aguanta esta lle ben liga os 4 é que desta físicamente é liga. un portento, quero dicir, sí que é máis baixiño que a maioría de 4, pero tampouco unha burrada, Pero- falando de 4 centímetros, que co que ten físicamente salto e tal, eu creo que lles pode aguantar bastante ben defensivamente e eu quedome con que un tío que a nivel defensivo é super polivalente, eu creo que se pode cubrir desde 1 ao 4. Sí, a ver, Vímolo, de feito. que medía un 98. 98, 97 creo. Vale, bueno, a ver, estamos falando que Edgar Vicedo, que xogou en ACB de 4, mide 2,03. E tampouco é un tipo moi corpulento, digamos. Pero era ¿no? un 3 tamén, quero dicir que se Era un 3 convertiu aí reconvertido a 4 que funcionou moi ben de 4. sí, Como... por necesidades do guión, non Sí, un pouco... Pero bueno, a ver, tivemos visto xogar ao 4. A Mark Blasevic, que é exactamente o mesmo perfil de Marek xogador que Blažević Travis Mannings. Que Vicedo. Sí, Literal. é a Álvaro Muñoz. Recordamos o ano pasado, Sí. este ano contra nós, Puntual, pero sí. puntual. Pero sí que eu creo que ven a... Un pouco esa figura, ¿no? Muñoz Dame- e Mannings. Dame a min a sensación de que ven a dar un pouquiño máis de flexibilidade á plantilla. O sea, eu creo que ahora mesmo é unha flexibilidade absoluta. Menos o 5, Sí que está nunha flexibilidade absoluta. Hai dous tipos e Cheguren detrás e Galán que pode parchear. Pois Pois está. flexibilidades. Moitísimo. Non necesitas un 5 aberto. eso que che... bueno, En que bueno, Non estaría mal, pero non o necesitas. En que estira estará... Como se chama o rapazolo do ano pasado, home? Onda. No, no, Balvin. no. Jake Stephens. Steve. Stephens. Eso sí que era un 5 aberto, En que estaría estará y que será de él. Pois está en Liga de Está Granxe. metiendo triples, ¿no? Home, espero que sí, era o que sabía facer. Obvio. E agora estás endurecendo. Está E cedido. nos queixamos dos desplazamentos laterales dos Anxos, Cuidado. Había alguén peor. Sí. Tamén con máis marxe mellor, todo se xa digo. Pode ser. Bueno, de Mannings decir, bueno, que eu creo que o ano pasado un dos mellores aleiros da Liga, ¿no? Xogou con Fuenlabrada, chegan a final de playoff. Vamos, no, de playoff no, de Final Four. Se queda un partido a ascender e sendo un dos seus mellores xogadores, 9 puntos por partido, 4 con 3 rebotes, 1 con 6 asistencias, 45%, bueno, 44,6% en tiro de 3, con pouco volume, sí que é certo que tira 30 e pico solo, pero, bueno, Parece que se lesiona bastante, ¿verdad? que selecciona bastante. Ah, que selecciona bastante. Selecciona ben, sí. Espero que non se lesione moito. Xa está nun porcentaxe dun 40% en triples con nós. Sí, además moi completo, 2 con 7 puntos, 2 rebotes, 2 con 3 asistencias. Moves en guarismos que nos gustan a todos. En logaritmos. Sí. Para 10 minutos. Ainda se veu onte como que ten algunhas cousas que aínda non automatizou. Integrou, claro. Obviamente. Entón, bueno, Ese hoxe era Epi na roda de prensa do partido de... Cal é o primer partido que vamos a falar hoxe, xa non me acordo. Oviedo. Oviedo. Que de momento oye, nos primeros entrenos oye explicou ao 4, sabes, para non reventarlle a cabeza. Que próximamente iban a explicar o 3. Bueno, entendo que xa entendería. Seguramente este mes. De feito, xogou o 3, non? Sí, Sí, no, sí, a sí. siguiente semana xa lle metería cosas. A ver, agora ven Melilla, pero logo temos parón 2 semanas, entón 3 casi. casi 3 semanas. Sí. 3 semanas sen nada de baloncesto ou sen xogar en casa, sen nada. Non sei se hai intersemanal No, xustos, son pero 2 semanas. A semana do 21, a semana, o sea, o fin de semana do 21, o fin de semana do Pero 28. que por ventanas ou algo son así? 3 semanas, a Por, tos a 2. por ventanas ou Bueno, por son 2 fines de semana. O sea, 2 e nada, sí. O sea, a terceira semana xogas. Eso. Vamos, 20 días. 20 días. ventanas? Hai ventanas, CB descansa. e coincide CB CB descansa. O sea, empatamos. Temos CB descansa. Casi as prefería máis separados, A ver, visto como foi o último parón para nós, está no mal momento agora, está guai. o mellor o descanso viña mellor despois dunha doble xornada e darte un Bueno, marxe ahora de non para vemos estar. unha especie de xornada, ¿no? A ver, sí,
pero sin empatalo tanto tempo, quero dicir, tanto tempo sin competir, o mellor E non é... fixeste veches bastantes unhas semanas en competir pola Copa España, agora volves ter Dúas sin nada. 2, 3, 4 partidos, agora outra vez parón 2 semanas. Vester non vai agradecer, Sí, a ver, e para Spite tamén, para Spites, perdón, Para para Mannings vai ser tamén positivo, creo que de cara a poder adaptarse e tal. Ahora hai que ver quen se vai nas ventás, que ese outro e que volvan todos enteiros. Entendo que Diogo, Denzel, E xa? non sei, Mannings, Bueno, non sei. Bahamas, Igual sí, Pode ser. Igual sí. e Pois non nos ven ben. Maika no. Non sei unha putada se fora. Creo que Maika no. Xa, sí, realmente sería bastante interesante que non se fose. Y la vieja confiable de Moni sufre lesión Sufre en tos. en el recto anterior del abdomen. Del recto. Baja 2 semanas. Pode Sí, ser. pero está aquí entrenando como un cerdo. Eso non se ve. Tirando triples desde aquí. Vai hacer un pouco trampiñas tamén. O Barça e o Madrid fan sempre. Sí. E non está para xogar. Sí, pois mira, International Competitions vamos, xogou olímpico o ano pasado. Así que, bueno, Para cá. Bueno, eu creo que, a ver, máis alá de que sexa o perfil idóneo no que falábamos, eu creo que é unha fichaxe que eleva o teito competitivo do equipo. Moitísimo. E despois, pois xerouse unha controversia con respecto ao fichaxe aí curiosa, ¿no? Con unhas declaracións de Epi o día no que se fai oficial, que era o día antes da súa presentación, que despois ten que matizar na roda de prensa pospartido con Oviedo, que eu, a calquera que non se enterase, eu recomendolle que vexa esa roda de prensa, porque me parece unha gran explicación de Epi de que non é un problema como ter un xogador, pero sí que é un problema para él a título de xestión de vestuario, ¿no? Que ten que darlle un hueco, un contexto, que non se enfade, que outros xogadores non perdan confianza, realmente... Claro, porque un xogador que el está acostumbrado a xogar a ser moi protagonista e encaixalo de novo nunha plantilla, sobre todo ao principio, pois vai ter menos minutos, estes xogadores que están acostumbrados a ter menos minutos, cando xogan con menos minutos igual non xaran as cousas, bueno, dicía, por exemplo, para Brito ou tal, entender que vai vir outro xogador que lle vai a quitar minutos. Sí, como que te podes sentir máis ansioso por demostrar nos minutos que estás en pista, porque despois podes sair e non sabes cando volves a entrar, que bueno, eso pasou Claro, onte, cando non? non tes nadie despois, fallas e non pasa nada. Ahora fallas, se te aburra a mano e dices, hostia, igual non volvo a xogar. Teño este e teño outro. Claro, igual non volvo a xogar hoxe, sabes? Se vas un máis minutos. Sí. Non parece de momento, Non, de momento non. Está estes partidos facéndose boa xestión. É verdad que eu creo que son partidos idóneos, ¿no? Para ensamblar a alguén, en ese sentido de que non tes unha exixencia tan bruta como se te atopas no medio dese turmalendo que nos atopamos a finais de decembro, que aquí, bueno, pues houve certos minutos O partido de onte, tío, algo de exigencia. Sí, pero non foi un turmalé de 4 partidos. Xa, xa. Quer dizer, ao final viñas Oviedo, que foi un partido donde sí que é verdad que foi un partido moi malo, pero eles estiveron peor todavía no acerto e permitiuche ter unha renta cómoda. Zamora, que tamén se medio liquida o partido no segundo cuarto, ainda que despois fan unha mano de volver a engancharse. Non te deixan ir. No, pero bueno, non estás temendo polo partido, ¿no? Entre comillas. E ahora, en principio, basta a Melilla, que é un partido de dificultad media baixa, a priori. Pois, oi, todo pode pasar. Sí, Pero, bueno, xogar fora a Melilla, bueno. sí, pero levan 2 victorias en toda a tempada e acaban de perder de 30 con Coruña na casa, quero dicir. A priori non é o calendario que peor che veña para meter un tipos en dinámica. E logo o parón, que tamén debería vir ben. Entón, bueno, non sei, vamos un pouco ao lío, ¿no? Partido con Oviedo, disfrutón. No. Partido disfrutón, No. pensar. Partido duro, Que pasa en Sar? Bueno, Buah. eu salín de ali, parecía un cementerio. É que eu comín bocadillos de pedra máis lixeiros que este partido, Partido, Non, coña, como diría o mítico señor Manuel de Taberna, partido duro dos que hai que saber gañar. Partido de oficio. Estos partidos son os que dan un ascenso directo. Segunda vez que dicimos. Pero non creo. 86-68 e eu creo que, bueno, pouco máis que comentar máis alá dos 2 tiróns que se pegan no primeiro e no cuarto, 19-11 e 22-14, depois os outros 2 cuartos moi igualados, e unha sensación desoladora en 2 aspectos. Primeiro, no rebote defensivo do Obre, 19 rebotes ofensivos de Oviedo, que é unha auténtica burrada. Bueno, creo que o equipo que me escolle da liga, conste, Non sei se me consta, porque isto teño a sensación de ter xa escoitado, non era con Ourense. É Ourense. No Ourense era
un era totales e outro ofensivos, ou algo así. Bueno, Pero bueno, que son equipos 19 rebotes ofensivos é unha auténtica burrada. Sí, sí, está claro. É verdad que é moito motivado por ese 6 de 42 en triples. Cuidado, A ver, tirarte 42 triples nun partido sin acerto, si para o noso bocata de pedras foi duro, non Para quero eles. imaginaros que estiveran vendo en la Liga Plus o partido desde Oviedo. Desesperados. Desquiciante. Un partido malo. 6 de 42. Que nos metemos 6 de 17. Con mención honorífica o 0 de 7 de Francis Mboakori, Dios, como me recorda a Chima Monek, y Wow. Raúl Lobaco, 3 de 13. Tirarte 13 triples sin ser un especialista, cuidado. Parham, 0 de 6. Ah, moi ben, tamén Gregory Alden Parham, segundo. Que raro que non puxeron tweet, Non lle encaixou como morto de fame de Marques Towns. Dios, despois falamos desto. Partidón de Towns, menos 21 en pista. Wow. Xa yo recalcaron outro día. Ah, correcto. Sí. Por Pero parte de obra... 0 de 0 en tiros libres. Bueno, pero Bro. está quinto como xogador máis valorado da Liga. Sí, que eso é importante para un americano. Ver onde estás de arriba no sitio de valoración, obviamente. Bro. Despois, Incredible, bro. obra fixo moito daño por dentro. No, 20 puntos de dos anxos con 100% en tiros de campo e libres e 27 de valoración, con outro partido tamén moi serio de Galán con 14 puntos, 5 rebotes e 21 de valoración, sendo os dous máis importantes na pista, máis 23 e máis 18. Despois, o resto un pouco todos ralentí, ¿no? Esa sensación de, bueno, tampouco fixo falta moito, ben Spade nos roubos, ¿no? 3 roubos de Spade, 2 de Quintela que subiron un pouco o listón defensivo e dá a sensación de que esa está sendo unha das claves. Dato que lín agora fora da CB, creo que non estou seguro, pero me parece que dicía que Quintela era o segundo xogador da Liga con máis roubos e Barcelona o terceiro. Sí, que tamén roubou outros dos. Falamos outro día. Sí, Cuidado, Falamos outro día na revisión da primeira volta. de primeira volta. Que salían... Igual destes momentos. Cuidado, que estou Quintela. ausente por o TDAH, sabes? Sí, pasa, Comentáronos outro día que durante media hora alguén te grabou, durante media hora estiveches así, mirando infinito, peinando. Espectacular. Abro unha peluquería en Valencia. Por Voy a tener que empezar a tomar la pastilla para vir aquí a grabar. Por certo, o dato de que Alimerco Oviedo é un dos equipos máis rebotadores ofensivamente é Falso. Total, absolutamente Está por falso. enriba Ourense Baloncesto. Está por enriba En rebote ofensivo estamos falando. sí, Leima Coruña, Y en rebote Tizona Burgos, ¿Y en total? Guipúzcoa, Moi Nada. Palencia, Zamora. Vale, o sea, igual es que digo peor y Jaime. Cortarse. Pero en rebote total, ¿cómo está? En rebote total é que é unha merda, tío, porque non che deixa organizar a tabla. O sea, O sea, Es que ir un a un. que é poñelo, é darlle un botón, non é moi complicado. Que dirías que é peor? A interfaz da páxina de Lebor ou a retransmisión e o marcador de la Liga Plus? Buah, creo que máis creo que a páxina, tío, porque a páxina é non ter ganas de facelo ben. Eso sí, O marcador tamén, que debe é ser poñer dous monos así, pero debe ser un tipo que está manexando onte. Os 9 partidos a vez. Claro, Onde iba ben o marcador? non sei, non vi. Pois había un... Igual sí, igual si non ponían algo por aí, seguro. Non soy ti queixas. Non sei. Eu, a verdad, que Claro. Sí. Sí, en rebotes totales é o segundo. Vale, Pues ahí pues está. sería eso. O primeiro... É con Leima, con 36. Claro, porque todos os rivais fallan moitísimo porque teñen moita sorte. Xa o dixeron outro día que o link en Twitter. Entón, claro, máis fácil rebotear se os rivais fallan todo. Eu creo que a verdade que o partido do Oviedo, canto antes nos olvidemos del millor. A verdade, a ver, se somos sinceros, íbamos gravar despois do partido do Oviedo e deu-nos tanta pereza porque o partido foi tan aburrido que dixemos non gravamos. E tomamos unha semana de vacacións. Canta pasta vos teñen que dar para que volvades ver ese partido con todas as pausas. 20 euros. Vale. Sí, somos muertos de fame, O sea, por pouco... A mí si me vas pagando as cervezas que tomen mientras veis o partido. Vale, pero si tivéraamos perdido ese partido... 20 euros. A mí si me pagas as cervezas que tomen mientras veis o partido. E se está José para comentarlo, mellor. Oh, sí. José Mike. Mike, sobre todo Mike, que é A José quitouse o carné do obradoirista. É certo, non Non veo. non veu.
Onte non Estaba en OCB. en OCB, Está pensando se volcar o seu odio hacia Gasille ou hacia Goretti. Non Sí. o ten claro. Bueno, e pasamos ao partido contra Zamora, que para mí pasou unha das cousas máis destacadas de toda a temporada do Obra. Con todos os anos, Diego Epifanio sai cun quinteto titular distinto ao seu 5 habitual. increíble, Galán por Anderson. Madre mía. Os outros 4, vieja guardia. O sea, Pero- Anderson por Galán. Sí, bueno, entrou Anderson en vez de Galán no quinteto inicial. O cal nos fai pensar, Galán foi un dos afectados pola gripe, Pode ser, sí. porque senón non sería o... A ver, Galán ten facilidade con o virus, eso sabemos. Sí, presuntamente sí. Canto Bueno, xoga Galán ao final? xoga máis que Anderson, 17 17 por minutos. 14 de Anderson. Bueno, Munins 14, claro. Sí. Bueno, Zamora 77, Obra 92, un partido no que sae Obra fatal. Sí, pero... 14-4, se non me equivoco, de parcial. Non, non recordo, pero foi bastante sangrante. No, 14-4 foi onte contra Menorca. Aquí foi un parcial de 10-0, se non me equivoco, pero no, xa estábamos nós por riba. Pero, bueno, un partido que ata o segundo cuarto costou moito. Despois sí que hai un momento no que se volve a romper o partido desde a defensa. Eles se les apagan as luces, cortocircuitamos moito as súas liñas de pase e 33 puntos con... Como? Como? Ah, entón sí. 33. Sobre todo con moito punto sobre pérdida. 20 puntos tras pérdida da Obra por 9 de Zamora e 42 puntos na pintura, e eles 22. Paus A ver. de grande, pero non eficaz. Dos Anxos volveu, podíamos dicir que volveu O mellor, o mellor dos Anxos. sí. E, Bueno, excepto unha xogada que despois vou dicir do partido contra... chame, equivocación sí, pero é verdad que é curioso que desde que chega Kravitz, cando chega Kravitz, baixase dos Anxos e cando sube dos Anxos, baixa Kravitz. Non son capaces de coexistir. Bueno, mentras non coexistan por debaixo, Hombre, sí, claro. Claro, Sí, claro. tamén é verdad que mellor que este un sí e que un polo non. menos un sí e o outro non. Tamén digo que Kravitz contra Menorca deu-nos bastante no rebote, por exemplo. Sí. E creo que o mellor partido dos Anxos que lle vin no rebote jamás. En 8 Zamora, 8 rebotes en 21 minutos e coa sensación de que colleu varios por riba da cabeza, o cal Increíble. debe ser a primeira vez desde que... Non lle caeron as mans aquí abaixo, non? Como fai habitualmente. Onte comentaba, cando que un balón que lle foi un rebote creo que a Barcelo, os pés, e que se tropezou con el, digo, que pena que non fora dos Anxos, porque probablemente tería xa as mans aí abaixo preparadas para coller o rebote, pero... Bueno, non sei, partido un poquito menos espeso que o de Sí. Oviedo, pero tampouco para tirar cohetes. Un pouco ese partido de Barcelo, que parece que non está, e outra vez 15 puntos con boas porcentaxes, Nada, e espectacular. MVP. Pero, curioso, con menos 3 en pista. Sí, nada a cortar. Sí. Sigo con un 44% en tiros de 3. Espectacular. E vimos eso, máis minutos de Mannings, 14 minutos, 4 asistencias. Chama atención, ¿no? Que o mellor está tomando poucos tiros para o talento en principio que se lle presupón. Bueno, pero parece que Pouco a pouco. é a súa forma de xogo, non? Ano pasado tampouco tiran moitos tiros. Non tiraba moito de 3, pero sí que era un tío que entraba moito, Sí, que eso se sí. posteaba, que cando topaba unha ventaxa, eu creo que Igual atacaba máis. o tema de spacing e demais. Bueno, vemos moito a Galán entrar a canasta desa maneira. Sí. Igual aínda non se sinte cómodo Non quere zumbarse 10 tiros e decir, xusto. Cortar esta posición, Cortar claro. mans. sí, non sei, eu eso. Despois, máis a deso, é verdade que os parciais falan un pouco por si mesmos, non? Porque despois do 21-19 do primeiro cuarto, xa é un 24-36, 32-52, 44-64, 56-76, 62-81. O sea, cada 5 minutos estaban a 19-20 puntos. Sí, estiveron facendo un pouco a goma, pero Pero longe. é destos partidos nos que ti non o estás vendo preocupado. No. Despois do parcial de 17-0, puñerte máis 24, víase complicado, no? Que se escapara... É que aí o problema foi a valoración, ou seja, o resultado que se vía na tele, porque non se vía ben.
Tamén, que parecía que estaban máis Parecía cerca do que estaban a 8, pero estaban a 15. E sobre todo que estabas multipantalla, porque estaba o partido de Oviedo con Leima moi igualado e ao final estabas con... Bueno, o nos pasou en Oviedo Leima, que... Buah, burrada. Sí, que a primeira vez poñía o resultado, os marcadores e página FEP poñían outro resultado. Y por primera vez en la vida tenía razón la Liga Plus. Esto é jodidísimo. Increíble, Estaban equivocados as páxinas pues, tanto oficial da FEP como... Seguro realmente era oficial da FEP e os marcadores copiaran de aí. Sí, seguramente, pero bueno. Pero eso, non sei se Leima estaba, que era a 3 ou a 1, no, a 4 Estaba, ou sí, 4 justo, 4 ou 1. por un triple que non sumaran. Sí. Entón, claro, faltaban 20 segundos, era totalmente determinante, sabes? Xa, E nós non sabíamos, pero vimos os xogadores de Oviedo demasiado relajados para estar a 1. E o público, sobre todo. E despois, en cousas que eu creo que neste tramo un pouco máis bache, ¿no? Que estamos pasando, que me gustan, máis alá menos despois do partido fluido, con Oviedo. digamos, porque parece un bache sería se tivésemos perdido contra Oviedo, Perdón. ou, Bache. bueno, non llevamos Estou entrecomillando. hai que chamarlle as cousas por eso, non? Bache de xogo. De Que xogo. Estamos un pouco máis espesos. Crisis. Fin de ciclo. Terrorismo. Crisis en multiusos. Es esto el fin de ciclo para el Obradoiro. Cortará Epifanio. Tiene Epifanio sitio en algún equipo de tercera fe. Exclusiva. Bueno, a mí o que me gustou bastante é que despois do rapapolvos que probablemente lles caeu despois do partido do Oviedo por ese cataclismo no rebote, hai 2 partidos seguidos no que obra sin estar fluido e saca o partido desde moita máis seriedade para min no rebote, pechando moito mellor e cargando moito mellor ofensivo. Ganas en Zamora 39-34, ganando tamén os ofensivos con 14 e en e onte contra Menorca é un 47-31 con 16 rebotes ofensivos. Sí, Chama atención. chamativo, Sí. sobre todo contra Menorca. Sí, bueno, xusto en Menorca non son os xogadores Hai que analizar o que lle preguntaches ti a Javi Zamora de Estou moito esa pregunta. onde está a cuestión para que ter 12 posesións máis? Ah, sí. E irte a prórroga. Bueno, a ver, onde está? En que vas xogar probablemente a unha das canchas máis complicadas, non? A priori aquí só ganou Cantabria e nun momento no que todavía non estaba ensamblado o equipo, perden todos os equipos de arriba, perde Leima o único partido que tal. Xogan un moi bo partido e é certo que pese a ter máis posesións chega un punto no que se apaga No, a luz pero no é ao todo revés. Nós temos 12. O sea, tendo eles 12 posesións menos, efectivamente, chegan a competir moi ben e non o gañan porque se les apaga a luz. É dicir, eu creo que a nivel de acerto é irreal a primeira parte de Menorca. Son 10 de 19 en triples. Nah, unha barbaridade. Os tiros de McFadden que ten esa pelota encima. Sí, no, creo Sempre que tira así, Fijástenos que hai un momento que a falta de Hai un par deles que hai dous que son exagerados que parece como se tú lanzas desde o medio do campo cunha GoPro aquí posta, flop, girándose, girando. Claudio girando. cortar. Sí, bueno, podemos pasar ao partido de Menorca, non xa? Sí, é o que ten máis chicha, digamos. Lover, Lover. Chicha. como baile, Que paguen, A ver, Nunca fun probar os motocatas de... Sí, están ricos. Están ricos? Sí, están bien. Bueno, sí, Vale, venga, veña. vamos. Bueno, eu creo que hai eso, hai dúas metades moi diferenciadas, ¿no? do partido, que un Menorca que nos destroza na primeira parte a nivel ofensivo, con un acerto. É certo que con bastante acerto e ben xogado e despois con varios triples inverosímiles, ¿no? Un par de McFadden que parecía que se botaba un peido e que entraba un triple limpio e despois atacándonos moi ben ao lado débil, invertindo moi ben o balón Teñenos pillado por aí un pouco, porque esa xogada fanora moito. todos os equipos Jalisa, atrás moi ben, non? fan un bloqueo directo, cortan cara ao lado forte, sí. e logo cambian Veña para rápidamente o axuda. balón Sí, sí, e sí. teñen un 4 ou un 3 aberto que é o Sí, que sí, executa. A inversión, onte foi Vicedo na primeira parte, que eu creo que hai un mundo no que se pon con, non sei se 3 de 4 ou 4 de 5 en triples. E Que sí que os metía aquí. Que a xente está dicindo, lo que os metía, sí que os metía. Sí, os e metía feito aquí. por eso funcionou de 4 aberto. Xusto, e por eso fichou por un equipo como el Novo Tenerife, estivo dúas tempadas. Eu recordo 4 e 5, que hijo. É certo que non lle superon sacar nada de partido o ano pasado en Granada. Sempre. Bueno, no, pero ano pasado estou moi lesionado. Cando Sí, sí, é cortan certo. en marzo, É cando certo. tiña lesión. Bueno, está volvendo. Eu flipo, falando de Menorca, pareceme que teñen
Señor equipo, Sí, tiene bo equipo, Para min teñen un xogo exterior dos millóns de categoría. Con diferencia, que decir, ahora é verdad que tamén son dúas fichaxes de mitad de temporada, ¿no? Porque partían de ter a Paul Figueras e non me acordo quen tiñan en vez de McFadden, pero bueno, claro, chegan Fertolbrigen e McFadden e eu Sí, creo sí, que non se sabe máis a parte de Figueras, que dixemos aí atrás. ou cortaron. Non, creo que se lesionaran. Cortaron, Que digo, tivera que dixemos... non sei. non me acordo. Bueno, o caso é que é verdad que eu creo que Ferges está encaixando como anillo dedo porque é un tío que físicamente, de feito onte metí un repaso a Westerman, eu creo que precisamente coñecendo os puntos débiles de Leo e sabendo que encima viñamos de 2 partidos en 4 días, que é algo onde o francés está sufrindo moitísimo nesos partidos encadenados, e rompía con moita facilidade, doblaba, topaba moitos huecos, e ao final, se tens que cubrir un tío que é dos mellores penetradores de fora da liga e deixas fora a tíos como Jalen Con, Jaume Lobo, McFadden, o propio Vicedo, Abertos, Litterson, vanche facer moito dano. Quero dicir, eu creo que son moi intercambiables, de feito víamos rotacións moi constantes por a súa parte, cada 3-4 minutos refrescando para dar intensidade e, bueno, a sorte para a obra chega en que evidentemente siguen non son capaces de manter o acerto que teñen na primeira metade, porque se desde 19 é irreal e meten un 4 de 20 entre a segunda parte e a prórroga, que eu creo que se empecinan un pouco co triple en algún momento, e moi motivado para min polos game changers, outra vez, Sergi Quintela e Diogo Brito. Sí. Evidentemente o ejecutor e o que primeiro te sostén o partido e depois o dinamita é Spade, que evidentemente é o mellor xogador do partido, pero para min ese cambio de dinámica Para o mellor xogador do partido nas estadísticas. A ver, Sí. sí, Eu que está máis acertado, pero creo que Quintela dá un clínico en defensa. sí. Pero a min un tío que nun partido que se vaya a prórroga ten un más 36 en pista, nada que decir. Eu creo que non vi unha estadística tan bestia nunca. Espectacular. Son burradas. Sí, sí, sí. O sea, más 36 está a altura do menos 34 de Wemby. Tamén. Cuidado, durísima esa O tamén. sea, son moi jodidas, que decir, e moita diferencia. Sí que é certo que eu creo que tanto Quintela como Brito coinciden, de feito teñen un más 18 e un más 17, porque a Epic lle gusta moito sacalos xuntos, considera que, bueno, é outro quinteto, non? Mellor, en vez de buscar tanto equilibrio, que dá a sensación de que o quinteto Westerman, Barcelo, Barrueta sufre moito máis en defensa, despois sacas o de Spade, Brito e Quintela e cemento hormigón armado. Incluso puedes meter aí a Stubbins a defender tamén. A quen? Stubbins. A quen? Stumbris. Stubbins. Quer dicir Monings? Sí, sí, eso. Amores. E en plan, vamos a fichar. A Manix. Sí, Manix. Sí, tamén. Que pasa que eu creo que a Manix ainda non estamos vendo os minutos que creo que acabaremos vendo. Pero en defensa eu creo que con ese quinteto encaixa. Sí. Encaixa en calquera das posicións encima dese quinteto. E unha cosa que me gustou moito foi o tema de que emparellásemos a varias veces os treses co seu de feito, logo con McFadden, que era o seu xogador máis escurridizo, con Jaume Lobo, había moita flexibilidade, non? Sí. Sí, e iso ao final son xogadores dos que che fan ganar campeonatos, que te poden cambiar a dinámica. Estaban buscando a ver se ficharan por algún lesionado. Polo que non encontro, igual alguén nos pode decir, pero estaba lesionouse por Figueras de larga duración, Sí. estaba lesionado Vicedo tamén cando fichan a McFadden, e o fichan temporalmente e acaban de renovalo. Sí, renovaron un pato a tempada, eso sí. Entón eu non o encontrei. Sí que é certo que obviamente Fer ben para sustituir a Paul Figueras. Mira, na primeira tal... Non teñen a ninguén. Cando xon con nós na primeira xornada non teñen a ninguén... Bueno, a ninguén distinto. que por certo hai que mencionar que levaron o básquet a Verage. Sí. ¿Mm? Nunca pensamos estar tan cerca de roubarlles o average despois de ir a unha prórroga e perder de 20 na primeira parte. O sea, na primeira volta. Pero, bueno. E despois, máis cousas do partido. Evidentemente hai que falar de Maika, non? Tenemos que hablar de Maika. 27 minutos para 31 puntos, con 7 de 10 en triples, 6 rebotes, 6 asistencias, 2 roubos, 40 de valoración, más 36 en pista. Me saco el sombrero. Un pouco que dicir, ¿no?
destos días que Bueno, un xogador deste... Está tocado pola varita máis. Sí, Ten unha pérdida aí que non me gusta, sí que depois rouba, sí, o sea, a súa perda que depois recupera. Menos mal. Menos mal. Bueno, era un momento importante aí, Xa estaba medio roto o partido, Estaba Ao final na da prórroga. prórroga. Eu creo que era máis 8 xa. Sí. Máis A 7 mí que o único que non me gustou do partido ao final é que creo que fomos á prórroga e non teríamos que ter ido. Sí, A ver. estou de acordo, Creo que Eu creo que no último cuarto, nos últimos 4 minutos... 70, estive mirando hoxe, chegamos a 76, que é como acabamos o último cuarto, a falta de 4 minutos 20. Hai un... A ver. un cuarto partido. Eu creo que tivemos un pouco de mala suerte no final do último cuarto. O que digo, 2 tiros de Kravitz que fan case a corbata, 2 tal... Logo... O triple de Lobo que... No, o triple no, unha bandexa que deixa así... Sí, a Manolina está, é verdad. complicadísima Sí. que mete... Que... Sí, mete 7 puntos, e Aí logo flipas. a última falta que Logo- fai Westerman. Logo, unha, Sí. unha que creo que un pé, que non revisei, creo que un pé de, que dalle no pé a Quintela, un robo a Quintela, que dá a Quintela, pero parece que lle dá antes a Fer. Non sei, non... Pero aí teño Logo, É raro, tío. o robo é o tapón que mete... Quen lle mete a Fer? Diogo. Diogo, que non lle dá dos pés de milagro a Fer, que podía ser balón para nós. E como das cosas seguidas, que bueno, A ver, eu que todas saíron cruz. Había Pero eu todos creo hai cruz que- entre comillas. A ver, eles non están en bonus, é certo que tardan un rato en chegar a bonus, pero ti cando Bueno, estás en bonus tiros libres, ao final. tens que forzar para que che den uns tiros libres ou Sí. algo así. E non fomos capaces. Hubo un cambio aí entre o Barcelo, entre o Westerman, a ver se axilizábamos un pouco o ataque, pero non se conseguiu. Eu de todas formas creo que hai que dicilo, creo que foi un erro de Epi, ¿no? Quer decir, Hai é a primeira críticas, hai críticas a Epineta. a xente Na cortar Epi. xa o dixo el chiringuito, tendrá hueco en terceira fe, habrá que ver. No, a ver, creo que en xeral eu creo que é a primeira vez que se lle pode reprochar unha xestión de cambios durante o partido, ¿no? Que non engalle, porque o mío pode ser que ao principio pues, non carburar o equipo, que poidas ser un pouco máis cabezón con alguma cosa, como todos os entrenadores, que todos teñen cosas así. Pero sí é certo que chama moito a atención que despois de remontar no cuarto, porque hai que dicir que antes de chegar a esa prórroga, tú pasas de ter un partido bastante complicado, porque sí que é certo que Menorca está por riba gran parte do Case todo o partido do menos o encontro. último cuarto. Sí, acabas o último cuarto, o terceiro cuarto, un abaixo, e de repente, co quinteto defensivo, que os seca completamente, eles están en 7 minutos e medio anotando 2 puntos. Tú 10, pero, claro, darche para poñerte 7 arriba. Hai un montón de ataques que che dan para romper o partido, Sí. para ponerte a Que 10, non estás acertado, un triple de Diogo Brito falla un par de solo. só, hai un par de esas de Kravitz que non entran, que sí, que rompías o partido. Pero é verdad que esos mesmos xogadores son os que che fixeron pasar de estar abaixo a máis 7. Que sí, que sí. E que No, creo Menorca estaba É que eu colapsado. creo que foi mala suerte, foi mala suerte. Creo que con cada desas entradas igual cambiou toda a dinámica. Sí, pero é certo que eu creo que non venga nada os cambios dos xogadores que peor estaban, porque é certo que Westerman estábase vendo que nos primeiros 3 minutos eu creo que ten 3 perdas, ou bueno, nos primeiros 5 minutos, véselle que lle teñen colle a matrícula, que Zurbriggen o estaba superando ampliamente en ataque, acaba con menos 22 en pista. Eu iso E entendería menos- meter a Westerman se metes a dos Anxos e buscas dos pick and rolls tontos para cerrar o partido. Claro, e sobre todo... Pero non meteu a dos Anxos nese momento. Entón, No, é xusto mete dos anxos e logo xa fluye máis en ataque a cousa, pero son na prórroga. na prórroga, sí. Claro, e eu creo que aí non estaba para meter a Barcelo, Barrueta e Westerman a falta de 2 minutos. Cando outro quinteto, Intenta manter un equilibrio, eu creo, non? creo que a falta de 2 minutos Mete a Spade, está... Tamén hai que dicir que outro... mantenos, A ver, quero dicir, está máis 7. Igual están cansados. claro, a eso iba. Igual o outro quinteto tamén estaba facendo un esforzo de moi Non estamos máis escándalo. máis 7 cando fai os cambios. As defensas... Estamos máis 7. Sí, pero escoita, as defensas que estamos facendo son un escándalo de intensidade, buah. Eu creo que xa non, porque tú estás atascado en ataque, que é certo que estás relevas todo o cuarto relativamente atascado, que só anotas fácil o contraataque con roubos de Quintela e Brito correndo a pista, Sí. que as cousas como son. Pero é certo que eles non vían a luz. De feito, tú ves que xusto saída do tempo morto, antes do parcial de 7-0, que é onde faz os cambios, tía falta de 2 e pico, eles poñense en zona.
e son pues, un triple moi forzado de Westerman que non me da nada, unha xogada de Barcelo que tamén se enrolla e acaba tirando casi sobre a bocina Que non toca Junior tamén con mal spacing, o sea, eran tres xogadores que en ese momento non estaban en dinámica de encontro, e despois dísme, vale, necesitaban un descanso, sai eso, como este un parcial de 7-0, dá a sensación de que Epi quixo tirar coa súa bella guardia e demostrar que os seus titulares eran eles, porque despois igualmente eu creo que o partido cambia coa expulsión de Leo. Para ben, para non ser. Porque entra Spade, despois sí que mete a Quintela xa nun punto no que para acabar de romper o partido. No, cando xa te pos por diante e tal, e dis, bueno, agora meto a Quintela. Ese cambio sí que está ben feito. Sí, pero creo que non tocaba facer os cambios que fixo, sobre todo porque se si tú dis, vale, é que o outro equipo nos está empezando a remontar e estou vendo un baixón físico, seguían metendo 2 puntos. E a ti valíache con que eles non anotasen. É dicir, xogando largo en 2 minutos, se eles non anotan 2, tes o partido feito. Sí. E aí o mellor sí que pode sacar os outros simplemente por temas de tiros libres. Oye, pues genial, Barcelo dentro. Bueno, este man en concreto no. Ti dixeches, eu a Barcelo o mantería en pista. Sí, pero porque eu pensei que eso podía acabar nuns tiros libres e ao final un tío clutch e todo o que queras, pero eu non cambiaría os tres. Creo que tiñas que manter un equilibrio de tíos que che foran a dar defensa. Pero que va, E eu creo que é a primeira vez que se pode pues, cuestionar un pouco esa rotación, ¿no? de Epi. Por sorte sai ben, gracias a Dios, esa quinta falta de Leo que permite a eclosión que ten Spade na prórroga, que é escándalos. Non sei cantos mete na prórroga, creo que 11 puntos, se non me equivoco. Mete 3 triples e unha canasta, ¿no? Ou 2 tiros libres. Dous tiros libres, sí, nun contraataque que vai solo e fañe falta, sí, certo. 11 puntos de 24 que metemos, que, a ver, tamén é unha barbaridade meter 24 puntos. Sí, a ver. Ao final eles baixan tamén moito. Pero... A ver, eles escapases de todo o partido nesa xogada polémica, entre comillas, que a falta en ataque clara de Vicedo sobre Barcelo e caíse en barra. Non teño moi claro se con Quintela ou con Galán. É con Galán. E Quintela vai como en plan calma. Sí, pero bueno. Entón cae esas técnicas aos dous e logo é cando... Dúas técnicas a Javi Zamora, expulsión, son 4 tiros libres. Non son dúas, unha xa lle caera a outra, non? No, porque tira 4 tiros libres. Claro, pero unha é da ten... non, certo, porque é técnica, son dúas... Meia culpa, sí. Certo, sí. Entón, bueno, moi ben obra en outro punto, que son só 9 perdas en 45 minutos. É unha barbaridade, E iso pese a Leandro. Que eu creo que os días de doble partido hai que metelo nunha cámara de criogenización ou algo. Sí. Non está para Euroliga. Non está para 3 partidos semanais. Non. Vai agradecer un descansito. Sí. Que vai agora coa familia, tomar un churrasco, non sei. Cocido, estamos en época de cocido. E despois, Travic. Luces e sombras, ven no rebote. Cantos rebotes colleu? No, está correcto en defensa. A xente o limpo por fora CB. No último cuarto, no final do último cuarto, bo que intento de defensa, non sei que, excepto Graves. É certo que 2 de 9 en tiros de 2 para un pivot, cuidado, Sí. Que suele ser. E varios de canastras que antes serían relativamente fáciles para él. Está un pouco atascado en un ataque. Espeso, como todos. Ao final xoga máis que incluso que dos Anxos. Sí, curioso. Non moito máis, pero... A ver, era martes, es casi lunes, sabes? Martes de que? De casino, tío. Cuidado, E quen dirías que desta plantilla ten máis pinta de ir ao casino regularmente? O casino? Está clarísimo. Para mí, Leo. Sí, no, Leo é pai de familia. Sí, pero bien vestido. Non vai ao casino a apostar, vai ao casino a presentacións de coches de luxo. Para mí non vai fichase que vamos a facer Stubbings. Bueno, e Papi. No, Mannings Junior. Mannings e Papi tienen pinta. Sí, a máis xuntos. Vai que facer un vídeo de IA. Bueno, Galán tamén. Galán vai de crupiar. E lle gusta moito repartir. Bueno, e... Esto... A ver, tema arbitraxe. Vamos a falar diso. Sí. Hai que falar diso. Bueno, o partido fixose moi lento por varios motivos. Empezou media hora tarde polo problema na canastra que non colle a altura correcta. Empezou a segunda parte tarde por un problema na acta que non sabemos o que pasou, pero... Exactamente, pero bueno, perdenos aí 10 minutos, sí. O sea, 40 minutos de máis e en riba os árbitros enlenteceron o partido unha barbaridade. Os árbitros non pensaban que a xente traballaba ou tiña clase ou que sexa o día seguinte. E sin motivo. Martes de casino. 50 faltas
50 faltas. 50 faltas, bueno, contando as técnicas, claro. Pero bueno, 35, o sea, 45 faltas nun partido no que houbo tanto cambio de baremo, de listón, donde de repente igual podías repartir, no sé, como si estuvieras no WWE, como de repente calquera soplido falta. Entón, eu creo que eso desconcertou moito. Eu creo que na primeira parte desconcertou moito a obra, porque sí que se vía que Menorca estaba moi encima en todos os contactos, varios que ata terceiro contacto non se pitaba falta, moi afogados. Bueno, hai unhas cantas accións de Fer que non entendemos que non lle pitan falta. Unha na que parece que busca que lle piten a E logo falta pitanlle. e despois nas seguintes si lle pitan a falta, pero dá un manotazo como buscando esa falta. Non sé, creo que hai varios momentos nos que hai contactos excesivos. Por esa parte, creo que Epi acaba de esquifiado a primeira parte e lévase unha das primeiras técnicas da tempada, que é raro ver a Epi con a técnica, e despois creo que sobre todo no cuarto e na prórroga cambia o listón. Cambia o listón, a obra sube moitísimo a nivel defensivo. Mete moita man, moitos roubos. Moitísima má, moito roubo, moito máis contacto que permiten os árbitros. Quer dizer, igual que non estaban permitindo antes, permíteno, e non pasa nada por dicirlo, pero é unha mala arbitraxe para os dous. Eu creo que os dous equipos acaban desconcertados, acaban sin saber onde está o listón, que me van a pitar, que está pitando, porque de feito hai veces que non sabes nin que están pitando e son excesivamente protagonistas para mal, para todos. Entón, eu non estou de acordo cos comentarios de boa, es que menudo. Non creo que de feito propio Javi Zamora en roda de prensa bueno, non estoy contento con el arbitraje, tampouco tengo mucho máis que decir. Sí que é verdad que hai unha diferencia en tiros libres, ¿no? 36 por 15 suman bastante tamén esas catro técnicas, que tamén hai que dicir que son os 4 tiros das dúas técnicas e tal, son 2, pero bueno, que é unha xogada na que é verdad que eles si lles pitan en momentos de que están en bonus ao final, cando xa están un pouco máis desesperados, varias faltas en ataque que non en ataque, sino no rebote de ataque, que son tiros gratis, entre comillas, e bueno, é o de sempre. Ao final, cando tú defendes, e é certo que eles defenderon bastante intenso todo o partido e obra, por exemplo, na primeira parte non, e non entendimos o listón, adoitas ter máis faltas de tiro, eles buscan moito máis o triple que nós ata o final, e ao final é máis difícil que che piten faltas cando estás xogando tirando de 3 que cando xogas por dentro. De feito, bueno, pois ves que Anderson tira 4, Dos Anxos tira 7, Junior collendo varios rebotes, porque ningún é a falta, bueno, unha é a falta de tiro de 3, pero outro nun rebote ofensivo tira 5, Galán tira 4, é dicir, varios dos xogadores interiores son os que máis tiran, cando eles é verdad que en tiros libres os seus máximos tiradores son Jaume Lobo e Zurbriggen. Zurbriggen normal, porque é o que máis entra. Pero cando tiras de fora é máis complicado que che fagan faltas. Entón, eu creo que aí tamén está un pouco da lectura. E non sei se vos gustaría comentar algo máis. Non sei se me deixei algo, creo que non. Non, da arbitraxe... O tuyo, McFadden. Eso sí, obvio. Bueno, quería deixarlo para despois da canción. Vale, pues sí, o deixamos para despois. Sí, non? Porque... Pero bueno, que a conclusión a que nos chegamos é esa, que a arbitraxe é mala para todos e que teñen que deixar de intentar ser os protagonistas e deixar xogar. Eu creo que o que teñen que facer tamén é falar entre eles, porque a min daba a sensación de que tiñan unha falta de comunicación ou de preparación do partido. Non é que non sei se é que tamén se lles fixo bola a doble xornada en tan poucos días e non puideron falar antes do partido, como Leo, ou que o principal, que non sei quen era, entendo que Enrique López Herrada, que é o primeiro que sale, non o sei, non fixo ben o seu traballo, que é decirlle aos demais como hai que pitar, é o que queren. Entón, bueno, o que non pode ser é que de repente nun saque de banda con un contacto mínimo estes pitando falta e logo de baixo estes metendo unhas leñes de... E sigan, ¿no? Entón, bueno, sí. A arbitraxe é moi mala nesta liga. Sí, en xeral é moi mala. Dio antes Javi Zamora, dice, esto es un problema endémico que llevamos mucho tiempo con él y es una pena por espectáculo y por tal. Y yo creo que a rueda de prensa é moi correcta. Mola, quedamos ben, a verdade. Creo que hai unha compresión lectora xustiña, en xeral, na xente de Twitter. De todas as aficións. Espectacular.
O quitei Twitter, xa paso, tío. Porque tú tes compresión lectora. No, porque paso de contestarlle a xente que non dá a cara tamén. Non, pero non hai que contestar. No, hai que ler e despois... nin leer. Eu paso. Quero dicir, a xente... Sí, Hai que saber o que hai. hai que falar no bar. De Claro, cara a que a cara. xente en Twitter vai sobria e así non pode Non mola. Claro, ese tipo de debates non están ben. Bueno, pues nada, pechado o episodio de partido, ¿no? Unha cosa que quero dicir máis tamén da arbitraxe. Que pasa algo que é moi típico no deporte, que sempre nos quedamos co final. Por exemplo, cando un xogador foi unha temporada mala e ao final os últimos 5 partidos foi no guai, parece que fixo mellor temporada do que fixo, e ao revés, cando foi unha temporada increíble, pero ao final acaba regular, parece que fixo unha temporada de merda, que tampouco é así. Isto foi un pouco isto co tema en Twitter, de que parece que todo o mundo está, toda España está consensuada, toda a primeira fe, que foi un robo a favor do Toda a xente de España se aburriu moito para ver este partido, principalmente porque os partidos son hoxe todos a vez, excepto o noso, senón non terían visto isto e non se terían queixado. Pois eso, e resulta que, o sea, eu creo que realmente a maior parte do partido, o arbitraxe creo que nos prexudicou máis ou foi máis ou peor para nós, pero ao final sí que é certo que tocolle máis os huevos a eles, a xente quedase con eso, de cando está o partido quente e tal. Porque se está dicindo o partido e parece máis importante, pero é verdad que os puntos contan o mesmo principio que o final, de feito non chegas no mesmo contexto do partido. Eu creo que unha arbitraxe mala para os dous, non diría nin que nos prexudicaron máis a nós nin que les prexudicaron máis a eles. Eu creo que a arbitraxe é moi mala, que o partido se lles vai completamente das mans, o momento este das técnicas é completamente innecesario, creo. Sí. O sea, non me parece que nin que a Javi Zamora se lle fora a pinza, nin que... Bueno, se lle vai a pinza cando lle pitan técnica... Bueno, pero normal, quero dicir, mira, eu estou harto dos árbitros sojas. Se non queres que che falten un pouco respeto porque estás facendo un outro traballo, non seas árbitro. O sea, punto. Quero dicir, tú traballas de cara ao público, pois aguantas críticas. Eu, cando alguén me di que fago o meu traballo me monta un pifostio, non lle digo, ahora venga, expulsado fuera. Tengo que debatir con él e convencelo, pois, meu, é o que hai. E se non, pois... Molada, Ahora ven afuera. Ojalá. Eu sempre lo dixen que estaría moi guai nos traballos de cara ao público que houbera unha trampilla de debaixo de onde está o cliente donde tú, se te rayas, pom, e que os deriven, non sei, a un parque de bolas. Claro, señor Vargas. No, a un desagüe. A un lago con cocodrilos. Aí estaría guai porque a xente sería moito menos faltosa. En plan, pesado, fuera. Moitísimo máis razonable sería, pero... E poder facer eso cos árbitros. Bueno, eso sería increíble. E que aparezca un novo. Sai todo o rato Pablo Alemán. Pobón. Estaría sempre cos cocodrilos, a verdade. Bueno, e en preguntas sobre estos partidos, que nos fan así un pouco xa para ir avanzando, credes que hai que empezar a darlle máis minutos xa a Mannings a partir deste partido do domingo, que vaya rodándose un pouco máis, porque é verdade que empezou con 5, 13, 14 minutos. É a minutaxe que vai ter. É a minutaxe que vai ter? Eu creo que 13, 14 é a minuta. Non espero que vai ter moito máis. Eu creo que depende do partido. Ti crees que sí? Crees que... Eu creo que vai alternar un pelín uns 7, 8 minutos ou 3, 13, 14, 15 ou 4. Creo que se vai a 22 minutos. Sí, crees que vai ir collendo tablas na... Creo que é un xogador Moi útil, superlativo, Quero dicir, a nivel... En esta categoría, eu creo que pode ser moi diferencial. Porque, aparte de que vai encaixar moi ben con Diogo e Sergi nos momentos nos que queiras apretar, creo que un tío que che pode asumir en certos momentos galóns, e eso ofensivamente vai a cadrar moi ben no quinteto perros de presa. Si tes a Maika e tes a Travis, ainda que Sergi e Diogo non estén ofensivamente como eles, estás empezando a ter. E da igual que pivot teñas. O sea, con dos pivos 5, con estos 4, 2 asumindo desde fora, Travis podendo irse ao poste, xogar, aparte estamos vendo que comparte ben o balón no poste baixo. A mí dá a sensación de que vai ter minutos nas dúas posicións. Vale, creo. Pode ser. Vale, menos tiros de o noso amigo Barreta. Pobre papi, vai ter que ir ao casino a tirar fichas. Tirar metralletas. Pobre. La canción. Pregúntanos, José. No, ¿Qué a queremos? non lle respondemos. No, vale. A ver, sí, a ver. A ver, di. Depende da di. pregunta. A ver, que pregunta é, logo decidimos. Ahora que despois das críticas a Spite aos partidos anteriores se fixo MVP, además probablemente se xa MVP da xornada, salvo que haya unha actuación superlativa. Quen credes que fichou a Spite? Xa que creemos que non trouxo Eti, No, é rechaxe do club. nin a Mannings, de Tampouco. club, pero é de Héctor Galán.
No, vendo como abrazo Raúl non sei se viches o vídeo. Non vi. Hai un vídeo que cando están dando a volta os xogadores pola Sí. cancha, está Raúl na pista e está con Spade. E abrazanse moitísimo, pero moitísimo, en plan, unha barbaridade. A ver, a pasta pone Raúl, pero... Eu diría que fichaje de Galán. Unha vez fixeron que se fixeron en verán e tal, xa estaba mirado. Eu Xa creo que o fichou. fichaxe dos dous é que... Home, dos dous, Eu creo que de Raúl son todos. Sí, Galán non pode pagar que Raúl o tiña entre ceja e ceja, en plan, necesito este tipo. E eu creo que Galán se metía polas noites en casa de Raúl a susurralle, fichas P. No, porque lo trajo Oviedo, es buenísimo. Tamén che digo, Ese é un SMR. pintando como pinta... Pues estou me liando. En verán aparte Mullins, chamamos queríamos a Mullins. Mullins, sí, pero Queríamos os a dos Spade tamén, ¿no? tamén, sí. Sí, o que E pasa os dos acabaron en Granada polo rollo da CB. Pero son fichaxes a posteriori de saber que Granada vai a CB? É unha boa pregunta. Ou son fichaxes... Eu creo que sí, non? Ou Mullins eu creo que non, No, é que Igual vai lo ser complicado ficharon, de saber. igual lo ficharon pensando en seguir en Lepe. Non é tan difícil, porque Betis... En agosto foi. Mira, fácil, porque ACB.com fai Travis Mullins novo jugador del Covirán Granada, polo cual se a pon ACB Sí. entendo que é unha noticia de que cando xa Sí. xa está aí. E sí que teño máis dudas con Maika, porque eu creo que Maika sí que está fichado de antes. Como ven a xogar a primeira FEP, en plan, equipo que vai pelexar polo ascenso. 4 de agosto, son 4 días antes, o mellor non, porque a mí me soa... Cando se soubo fixo do Betis? Boa, non me acordo. Non se sabía fixo, pero eu creo que Granada xa empezou a xogar con esa baza antes. Porque eu creo que o do Betis se dilata un pouco no tempo. Sí, no. Pero Granada xa fai unha plantilla. Xa se sabía, o que pasa que non había Confirmación oficial. decisión firme, digamos, porque os do Betis levaron a tribunais ou non sei que. Sí, que eu creo que eso foi a finais de agosto, Sí. pero eu creo que se deu xa a principios, que foi cando a finais de xullo, o sea, como mellor sí que son fichaches de ACB. Pois a verdade é que Granada está facendo un terrible negocio, Tremendo. Non sei, que xa sonou agora que iban fichar a outro. Ficharon a un extra comunitario hoxe, Jackson, pero non o controlo, Madre que vende de Dios. NCA. Intentándose en Dodson. O sea, eu creo que acaban de Xa, intentar pero que levan unha victoria, E a última ficha. Xa teñen as 20 cobertas. Entón xa non pode fichar, Non non? poden fichar máis. Buah, dramático en febreiro. Sí, e Están deixando liberarte todos os de Spade, Manings e ao Recochea, máis que nada, xa non porque vayas a descender ou non, que ten toda a pinta, sino que para o ano que ven soltaches 3 tíos que sí que estamos vendo que son probablemente diferenciais en esta categoría. Sí. Pero tipos que non estaban a xogar, que é unha cousa moi rara, Bueno, o mellor, pero bueno, como é do Durán, que decir, tú o mellor tes un teito no que tú eres moi bo, moi correcto, como o cupo ou como calquera posición en LEP e despois chegas a CB e non das, que eso pode ser. Bueno, a ver, estamos vendo Tamén hai que saber, xogadores que hai que sacarlles partido, porque Hai que mira, saber sacar. mira Francis Alonso, non valía, bueno, non non valía, valía un tío. están fichando en todos os supermanagers. Sí, no, pero é un tío. Eu creo que o teito de Francis Alonso tampouco era no valgo para No, él, pero, alguén vale. que non che sabe dar un contexto. Porque un tío que Ponmeche sabe outra... Millán Jiménez. Millán Jiménez. Cameron Crudby. Cameron Crudby non vale. Muerto de hambre. No, Cameron Crudby está ben para... É un xogador bo, pero Moi bo en LEP, pero é como Kevin Larson. Como, exacto, xusto, non lle dá, pero eso os ves. Pero bueno, despois- creo que en Granada non estaban tendo un contexto favorable. No, eso tamén hai que falar un pouco dos adestradores. Quero dicir, ao final, tú ves a encuentra facer maravillas con tíos que teñen moi pouca experiencia en ACB. Parecía que o Val non valía para ninguén e de repente agora é xogador superlativo. Millán Jiménez parecía que o ano pasado temporada discreta en Levi está aportando moito en ACB. Pois bueno, tens que saber darlle a cada xogador tamén un pouco, e esa é a virtud dun entrenador tamén. Sí. Non só saber sistemas. Pero bueno, roles. Que sabemos todos, por cierto. Sí. Bueno, é unha cosa que me parece increíble. O que falábamos de toda España chorando por os árbitros. Pero hai unha cosa, bueno, eu xa paso de falar da xente de Palencia, me parece escandaloso. Teño unha obsesión. E non la que cantaba el reggaetón en 2007. Pero... chama a atención. Non se dan conta de que é raro que chore máis xente de Palencia máis que de Coruña, que deberían estar máis preocupados de nós que de Palencia, que deberían estar mirando o seu. Pero
que choren máis que os de Menorca, que técnicamente eran os grandes perxudicados e non ves xente botando esas mans a cabeza nin tal, o sea, algún comentario de, bueno, joder, pues decisiones cuestionables, al final sí que nos sentimos un pouco perjudicados, bueno, pues normal, quer decir, que digas, al final nos sentimos perjudicados, sí, comprucho, pero non dices, menuda puta estafa, el equipo de la federación, no, están desquiciados. E eles, por certo, deben seguir pagando en palomitas, que fixeron 3 fichajes esta semana, Palencia. 3, Cuidado. Vos números de dosais. Eu non sei como acabou a mala relación con Palencia, porque cando viñeron aquí tiña todo tan boa pinta en ACB. Dirías difusor? Non sei se foi, pero é que, de verdade, Fuese das mans. Foise das mans. Como os árbitros de onte. Sí, foise por das mans. A mí fai gracia que me salgan no algoritmo de Twitter, porque digo, que mal teñen que estar estos tipos para un martes pola tarde estar así, Sí, totalmente E desquiciados. sempre lles malas cervezas ali nos bares. Pode ser. Porque tú aquí non te podes a poñerlle, bueno, algún desquiciado, sí, pero claro, Casi ningún. No, pero bueno, e seguramente o que o poña porque este vendo os partidos de Palencia porque lle faltou oxígeno a nacer, pero que sei que tampouco hai que... Juro, Simón. Sí? Ah, bueno, sí, pode ser. 2. Vale. 3. Joder, cantos hai. E na espesura e baches. Credes que, efectivamente, baixamos un pouco o nivel de fluidez e tal desde o partido de Leima? O sea, creo que xa incluso o partido contra Palencia se saca un pouco tran-tran, con momentos sí que máis de luces, pero moito baixando o cu. Isto está claramente orquestado Obvio. e planeado para chegar Obvio. ahora, porque non podes estar toda a tempada a full e dicir, va, Coruña, sí. no, que están mal, simplemente son tampos Ahora mismo está mal. se levan mal toda a tempada. Ahora vamos a ver o mellor Coruña. Vale. Con Dios contra Gaza. Claro, o mellor chegar a abril a tope e que non nos pasou do ano pasado, ¿no? Que metimos esos 12 partidos consecutivos que parecíamos invencibles e de repente flop o equipo caeuse. A ver, eu creo que vamos ter unha serie de partidos complicados no noso calendario. Creo que hai que chegar ben aí, vale? Porque temos Obradoiro Palencia o 5 de abril, a semana seguinte Leima, a semana seguinte Ourense, a semana seguinte Estudiantes. Esto que? Estudiantes. Estupefacientes. 3 de 4 na casa, menos o do Leima. É dicir, Palencia... Ah, bueno, na todos casa. 4 na casa, entón. Sí. Porque xa dixeron que... As 1000 entradas esas. 1000 entradas. Que non sei de onde saiu os de 1000 entradas. Non sei de onde saiu que teñen un pabellón de 11.000 espectadores. Cando van Creía os que cheos eran eran 9.000 e 10.000. pico. Sí. Non sei. Bueno, ese é outro tema que podemos falar. Hai que ir. Iremos, intentaremos ir, se nos deixan Ya, comprar un Hai un bif, Si no vamos en esos comentarios hai un bif chunguísimo de xente que pon do obra, de xente, veña, vamos a conquistar Coruña, en plan, Vas a conquistar Paleto. Pon un. Responde un. Sí. Por suposto non falla, con a camiseta, o sea, con a foto Eso, de un... eso iba. O comentario vamos a conquistar Coruña, en plan, venga, vamos en masa, tal, pero en plan, non é un comentario ofensivo ni moito menos. E a xente, obviamente, un de fútbol, porque son de fútbol, porque hai xente que é do Deportivo. Do Coruña mal. E agora que subiu Coruña, pois sí, agora que está de moda ser o equipo da cidade, tamén se fixeron do baloncesto porque se leva, está moi guai, e mola para Twitter, e para Instagram e para TikTok seguro. Entran a insultar aí super mal, tío, fixo un comentario normal, de que queres que poña, vamos a perder en Coruña. A ver, é dicir, a que sí? Sin dar respondes un tío que puxera Barroneta e a foto de Musbarro, pues vale. No, si alguén insulte o que poña en plan, venga, vamos a ganar estos muertos de hambre, como podríamos ser nós. Vale, pero alguén que pon, vamos a, venga, chicos, vamos a conquistar Coruña, en plan, por ir, vamos a intentar ir os 1000. Pues mira, parece un comentario totalmente de borrollo, sin máis, ¿no? Que para animar a xente de obra. Pero bueno, Ojalá fóramos 3.000. Ojalá. Ojalá. Pero tío, de verdad, outros poñendo en plan, ojalá les den non sei quantas entradas. Ah, sí, como ellos a nosotros. Cando aquí, de feito, a xente se queixou porque non se lle deu prioridade aos aficionados de obra, porque aquí se abriu a venta xeral a todos. Claro. Agotándose rápido, sí, porque todos ellos querían vir. Claro, viñeron os que querían vir. A Querían ver, vir de aquí, querían vir de ali. é certo E que este era Nadal, había moita xente de fora. E este pabellón ten 3.000 e pico espectadores menos que o seu. Fácil. Eso é Sencillo a para realidade. toda a familia. Entón, bueno, Bueno, olvidoume que hai por medio un partido entre Ourense e Estudiantes, temos Tizona fora. entre semana. Bueno, entón, abril é un mes... Eu creo que Para chegar fortes. hai que chegar fortes aí, porque Palencia vai ser un partido difícil, Leima xa non cho conto, e logo Ourense vemos que é un partido que foi un partido ali jodido, non sei aquí
baixa moito eles fora. E isto, non sei se está adulterando a competición ou que coño está facendo, porque, Igual Movistar deixou de pagar. sinceramente, parece unha idea tan mala, tan mala, o de repente quedas entre os 9 primeiros e xa quedas segundo, parece como que vai motivar os estudiantes agora a loitar, pero podes adulterar por arriba, podes adulterar por abaixo. Eu non creo que estean facendo. O sea, non é que o adulteren, pero ao final, inconscientemente, tú non tes o mesmo nivel de exigencia porque sabes que o máximo que podes aspirar agora, que xa levan moitas derrotas con respecto a Leima, é a quedar segundo, e tú vas a quedar segundo, quedes segundo, quedes noveno. Despois, podes decir, oye, este partido interesa máis competilo e deixar este por detrás porque despois non mo cruzo en Final Four nas semis, bueno, contra Leima, pois depende, que me interesa máis? Poñerme a tope contra Leima e intentar que suba a obra porque me parece menos rival ou viceversa, o sea, pode xogar un pouco a eso, pero eu creo que os que máis daño lle fai son a eles mesmos, porque eu creo que botarte media liga sin competir ou competir en X partidos é complicado. Eu creo que tens que intentar ganar todos os partidos. Sí. Eso seguro. Bueno, ademais de que estudiantes, Greñers non é o Greñers do ano pasado. No, pero bueno, a plantilla non é para quedar máis alá do terceiro posto. As cousas como son. É verdade que agora están cunha plaga de lesións que tamén é dramático e que non están resultando xogadores que a priori deberían ser bastante importantes en Lev. Bueno, impresentable. Rompeuse. Non sei que lle pasou ao final. Dixeron que no anterior partido, o fin de semana, romperas. Sí, pero rompeuse... Fixo un Fuskic, pero sempre tempada. Durísimo eso, Creo. Todo. Sí. A ver, darían xa o parte... Non sei. Deron o parte? Non sei que vai pasar. Confirmou unha posible lesión de Petit Niang. Entón Como posible lesión? O lesión ou non lesión? Non, posible. Só é posible? Sí. Ah, bueno, vale. Bueno, pois... Non sei, eu creo que para eles é grave, pero ao final eu creo que é moi difícil coller boa química de equipo e aprender a competir partidos, pois como de onte contra Menorca. Eso eu creo que a plantilla, despois de cara a uns playoffs, a unha Final Four, esos partidos son dos que che reforzan e tú tens que estar cun tono competitivo. Podes ter momentos de forma, pero o tono competitivo dá a sensación de que esto desconectou despois de ganar Copa España. Dase a casualidade que evidentemente tamén teñen baixas e non están en bon momento, pero outro día perder en casa casi de 30 con Palencia é dura esa. Moi complicado para É eles. dura. E máis despois da fichaxe precisamente do seu ex canteirán, que aí tuvo moito rollo e tal, que eu creo que o público do esto antes non terían pasado por aí. Non, están un pouco anestesiados, da sensación tamén. 5 anos en LEP, peligroso. Sí. Hai que sair daqui. Pero non a nosa costa. No, hai que Movistar ou Obradoiro. Raúl, hai que negociar. Movistar Obradoiro. Soa ben, Soa ben. Encima non teríamos que pagar a Liga Plus. No, yo que nos pode decir... Seguramente sí. No, porque chos dá Movistar. A esto ponchos todos. Non teño. Habría que ver Movistar. O sea, tú tendrías que pagar Movistar. Prefiro pagar Movistar. El equipo de la federación, ahí sí que mima. Desde Palencia... As lágrimas serían máis que toda a chuvia que leva caída en todo este mes. E mira que leva chovendo. Bueno, para cerrar, xogador máis eléctrico destas 3 partidos. Podemos lle dar a Spade No, podes llegar a quen te apetezca. Podes llegar a polo último partido. Eu non. Eu era a serie en defensa. King. Moi eléctrico. A mí King, porque me está decepcionando o Diogo que está un pelín por debaixo das medias que ten que estar. Onte máis cerca, pero... Sí, pareceme que... Sí. Roubaronme onte, esa canasta que lle quitaron a Diogo sobre a bocina era 12-4. É fora de tempo. Sí, pero... Que mete algún triple e que se deixe de caralladas. Meteu os mesmos que Barcelo. Un de 5. Xa, Ambos. dame igual. Ah. E... Cantos tiros liberados tirou? Cantos triples liberados? 2. E 2 moi máis seleccionados. Dos moi máis seleccionados, 2 liberados e un bo triple. Bueno, para mí King. Venga, King. Sí. Vale. E apagón? Westerman. Kravitz. Beste non. Vale. Sí. Bueno, igual... No. Marcelo. No. Marcelo. No, Marcelo no. Mark Stams. No. Que quedou en negro a pantalla. No. Para min apagón... Eso apagón. É seguro que non xogou. Bastante apagado, sí. Esa sección vai despois. Vale. Non podemos meter aquí
Bueno, podemos meter con serio de escenario. É certo porque o programa Non nos pagan. o programa é noso E e non nos ninguén nos pagan. paga. Pero, Mola bola, de repente Bizum de Marques Towns, tenéis que É de decir Carlos, eso. creo, bueno, É de Carlos, comprou os dereitos do podcast. do podcast. Estamos traballando para Está él. registrada, marca Pecho 3. Estamos traballando para él ahora. O sea, tú sabes que este sí. tipo, Pero si non lle pago, pago, cobramos. Sí, si lle pago 20 pavos, Vite pavo. féreme todo. Bueno, no. E tú uns box. Qué fácil, comprar. Muertos de fame, Sí, a De ver. sede. Después tú sí, muerto de sed. Bueno, David, canción. La canción. Y en la canción vamos a poner... ¿Qué vamos a Vamos a poner? poner un grupo que se chama... Non ten nada que ver co Obradoiro, a verdad. Seguro. Seguro. Somos capaces de atoparlle unha tal. Grupo Baritalia. Baritalia. Sí. Fichaches do ano que ven claramente italianos. Todos. Giovanni Para Visconti. Italia, recórdome a que consta nosa parte a que nun bar a que nun bar en Italia cerrouse a volta de Robertson. É certo, aí está o tema. Un bar italiano. E eu estaba nun bar en Italia cando se acabou de estropear a temporada do descenso, cando se rompeu o cruzado Muñoz. Ah, sí? Sí. Ah, que desgracia. Así que... Todo Obradoiro. Todo conexións. Bar Italia, boa banda. Boa banda, Boa banda. Mola. E o último disco... eso que é de 2025. Ui, Xa, no, estou falando de cousas xa serias, porque... generación XZ, XZ, incluso. non é... 5. Pois o último disco chulo, moi chulo. Moi Disco ou lanzamiento, importante. Non sei, Espérate, mostrar todos. Some Like It Hot. Pode Pero ser. Some Like Sí, It Cold sí. tamén. Some Like It Hot. Sí. Non sabía que se chamaba así o disco. Bueno, a ver, tamén. Sí. Pois deste álbum vou coller... Pois sí que é do Obradoiro. Sí. Porque deste álbum unha canción que fala do Obradoiro. Bad Reputation. No, Que pena. vou coller Cauvela. Bueno, bien. É temardo, Sí. É temardo. Ainda que... Bailonga. Bailonga. Sí, A ver, Italia. puxeronlo pola tarde, por la tardiña, no Paredes de Cobra, estivemos ali movendo un pouquinho esqueletos. Bailando. Como se fora moi meute. Bueno, vos fichaxes. Entón, bueno, pois abriu vos parece. Para os de Spotify sigue tendo o saxofonista, o noso saxofonista preferido. Que a mí me parece moi divertido, sobre todo cando monto o audio do podcast. Eu ríome moito, así que Que además, espero se puderas poñer o vídeo, sería espectacular, porque é un millor incluso. Pudo collelo, sei que... É espectacular. Entón vexo todos os episodios. E nada, para os de YouTube, sí que poden escoitar. Aí vai. We're going out again, going to the end, see what we might do. You got a lot of friends, but how many like you? Yeah. Hair was long and white. She sat down, stared outside. I saw her only for a few seconds. Wondered about her life problems. How many kids and how about her husband? How was her mother? Did she have a father? Did she keep a lover between the lines? Did she have a passion they didn't know about? Did she run or did she stay? What's it gonna take for you to say? Did she kiss or did she bite? Is she gonna stay with you tonight? A broken record make a sound. It's the lion underground. A broken record make a sound. It's the lion underground. En un bar italiano. Sí, Más allá De las montañas. El Leandro, este hermano. Máis ou menos. Sí, era esa, canción. Pues bastante bailonga. Gustoume. Sí. Guai. Oremos, amigos, oremos por un dos millores rajadoiros de todas as tempadas. Mira que non era fácil, ¿no?
porque partidos un pouco... De feito, podría decir que o Obradoiro Oviedo en sí mesmo podía ser un rajadoiro. Sí. Non diría ningún xogador destacado, pero... Otra vez, nuestro queridísimo UCAM Murcia. Mi mae. Ellos, o sea, Dios los cría y ellos se juntan. Solo faltaba que Xavier Rojas puxese algún mensaxe contestando a Towns ou a McFadden. Para mí. Volvemos a ir Don José Bar Portugal. Para mí, 4 rajadoiros muy claros, muy clásicos. Moi clásico. Ahora vamos a contextualizar. Ajá. Después do partido de onte, salta un tuit de Tadus McFadden, que por certo soa a nome de xoguete bastante molón. ¿No? Quiero el nuevo Tadus McFadden 3. Para mí, McFadden ha puesto un tweet que a mí me daría vergüenza de ponerlo. No sé si es por publicidad de UNICEF o de Estia. No, Pero- es por publicidad de Universidad de Murcia. Ah, de UCAM Murcia. Vale. E hijos de Luis Antelo, creador de esta escuela. Bueno, tuit de Tadus McFadden, después de meter triples Cocu, de baixarse na segunda parte en canto lle puxeron a Quintera, Brito e Mannings encima, lógicamente. That was unbelievable game. Zero free throws. Never. Que Mourinho, literalmente Mourinho. Never in my 16, 17 years being a part of a game like that. Le daría vergüenza de jugar en un partido así, When you worried about your safety, that's a problem. I'm not gonna say more, but unbelievable. O sea, que un tipo que xogou en UCAM Murcia poña un tuit dicindo que te preocupas por tu seguridad despois xogar con Xavier. Con Murcia con Xavier Rojas y Tito Alonso. Hai que ser tremendo hipócrita. Gañado. Hai que ser gañado. O sea, burrada de tuit que vale. Que che deron no carnet de identidade. Pregúntale a Barcelo cantas lle levandadas sin pitar Non toda a puxo temporada. ningún tuit. No. Porque no sabe utilizar bro. Entonces, Barcelo cree un poco más creyente Con que pal. Tadus McFadden. Pal. Pal. Badi. Mir Badi. Vale. Y ahora entra sujeto número 2 en cuestión. Que ni quen lle deu vela en este entierro, absolutamente Increíble, ninguén. é que increíble. Marques Towns, tremendo triste e infeliz, quen te coñece. Ten Que cuidado pos aí que igual o fichamos que solo. esto é gravísimo. Bueno, perfecto. Ojalá a McFadden, eu creo que se fichamos a McFadden se converte No peor triplista que... no mellor. O sea, este tío sempre que veo SAR, o sea, este tío se xogara en SAR, estaba na NBA. Seguro. Eso é espectacular. Hai que levar o estadio de Sala Bueno, NBA. con dos huevos, Marques Towns pon. They did the same thing to us when we played there, bro. O sea, fixéronos o mesmo cando chegamos aí. It was crazy. 0 free throws for me as well. Marques Rashad Towns, 24 minutos, 10 puntos, 2 de 6 en triples, 4 pérdidas, 3 faltas cometidas, una falta recibida, menos 21 en pista. Casi sin tirar. O sea, 10 tiros para un tío que se tira estas zapatillas. Ante un equipo pasivo defendendo que lle comes a tostada 100.000 veces, que tiras de fora liberado 1000 veces por rebotes ofensivos. Que falta queres que che piten sin nin íbamos ao rebote? Triste, infeliz, muerto de hambre, tieso. Navarro. Marques Towns. Ai, nos van a cancelar el podcast. Non hai un só xogador que saíse de UCAM Murcia bien. Si hai xogadores que foron a UCAM Murcia saindo de outros sitios bien. Sí. Pero, mira, Brochanski estaba o ano pasado en UCAM Murcia e E veu mira por aquí xa chorando. Todo o que toca Murcia Estropea. nos estropea. Sí, aparte non toleraba que lle pegaran. Porque nos entrenos non se deben pegar, son os partidos. Bueno, Kurux está xogando ben no Baskonia. Sí, pero... Igual chora. No, pero espera, Kurux non é o que lle zoscou a moza e que está... Sí. Tamén. Ai, Dios mío. Bueno, a ver, claro, pero que si todo di, pégale a todo e el non filtrou. Madre mía. Seguramente. Vaya desgraciados. Sí, a verdad, bastante desgraciado. Bueno, empezou... Espera. Resposta de McFadden a Towns. Unbelievable, bro. This is normal. Now, I know what to expect next time. I usually don't talk, but yesterday was too much, bro.
Bro. Yesterday was too much, bro. Parece unha canción dos Beatles. Encanta. Yesterday was too much, bro. Pero como adaptada aos novos tempos, bro. Marques Towns, I watched, bro. And I wasn't surprised. Liga claramente preparada para o Lodoiro, no para ti, muerto de hambre. You guys had the game gone, and the refs, of course, once again, influenced the outcome of the game. O sea, dicir que tiñamos o partido ganado e que os árbitros claramente influenciaron no partido, non sei, nin a xente de Menorca se atreveu a tanto. E entendo que podes estar quente e frustrado, quero dicir, Sí. de feito, a mí sorpréndeme os vos modais e as vos maneiras de Javi Zamora en roda de prensa, que eu pensei que se iba a facer a roda de prensa do entrenador do Valladolid B, que pega dos puñetazos na mesa e se va. E iso teria sido espectacular, a verdad. En fin, obviamente, para mí, Tadus McFadden, Marques Towns, Cito Alonso, Ersadiel Rojas, como creadores de la tendencia de la violencia y las quejas en baloncesto, para mí, 4 rajadoiros unánimes. Parece moi ben. Vale. Sí. ¿Alguien más quiere rajar de alguien? No. Ucam Murcia. Sí. José pide que rajemos de Goretti. Pero cada vez que hai 1 milímetro de chuvia ou 0,5 km por hora, non vamos a dicir nudos, que queda mellor, pero con de vento, serían 2, 3 nudos de vento, echan os parques, suspenden as actividades deportivas e está moi enfadado. Bueno, pero José que non se queixe porque o están facendo hoxe para que poida ver o partido con calma porque onte non o puido ver. É verdad. Entonces que dixe Rosmar. E sí, todos queremos facer deporte. Culpa de Mazón, me cago en... Non se pode facer nada xa agora, Sí. Bueno, Por culpa que un tío se vai de cubatas, acabamos aquí todos sin facer deporte. Bestial, Burrada. como oístes, Como odio a política. o mítico cartel este que poñía prohibido jugar al fútbol, andar en bici, non sei que la plaza, poñía debaixo con Pues entonces nos drogamos. Pues nos drogamos. Sí, sí. Ala, era o que queríais, pues ala. Simón, Mande. strike. Sección Foro CB. Sí, aí. Sí. ¡Oh! Bravo, bien. Oxe, tomo pastilla. Este faime gracia. É unha chorrada, é da DP51. Como diría Epi, los logaritmos de McFadden están por encima do normal. Buenísimo. Vale. Está alto este, Fai tempo que non di logaritmos, Sí. Hai que volver a... Este fixo me gracia tamén a chorrada de Vilar. Pinta regular, vai haber que dar o 200% en defensa e que vais en porcentaxe seres. Sobre todo Macpollo. Macpollo. Sí, Está Macpollo, Vale. este fixo me gracia porque é unha exageración. Esta definición de hipérbole un pouco, ¿no? Vale. F500 blanco. Lo de McFadden es para hacer un expediente X. Qué barbaridad de jugador en SAR. Seguramente el mejor de la historia que ha pasado por Santiago. Quizá un poco excesivo. Seguramente. Claro. Quizá un poco excesivo. Pero... O sea, para mí está ahí con JC Carroll. Dos jugadores que... y Sasu Salic. Luka O sea, Doncic. Bueno, luego también... no, pero digo, que veñan sempre a decir, ala, Luego tamén poñen pito fora. que xa hai varios que Hai dicen un máis, Hay varios que dicen esto, es un comentario intentando poner algo de cordura que dice: Honeywood nos toca, está claro, pero McFadden le hizo esto a todos los equipos de este país. Sí, pero no reiteradas veces. Sí, ese é o problema. Como que xa temos que meter no rajadoiro. Aínda que non puxera o tweet, iba ao rajadoiro igual. Bueno, este de Overspirit, que era para corregir o que xa fixamos antes, o de ¿cuántas veces metió Vicente Cuento triples en su carrera? Non me jodas. Pues bueno, unas cuantas. Moito, sí. Sí, Non era un non especialista. teño Big Data, pero... sí, aquí decir, non... Sí. Bueno, luego comentarios de ADP51, pues nada, al playoff. Overspeed, pues como perdamos esto, se acabó lo que se daba, a jugarse el playoff. Todos son contas B de José. O sea, a mí no me creo que estos tíos sexan xente de verdad, obviamente. Y para cerrar, Paco Nogueiras, sexa como sexa, que divertida puñetera le foro. Sí, estamos todos de acordo, non queremos descender. No, hai que manterse aquí. Pero non 5 anos porque mira o que pasa logo con estudiantes. No. Hai que estar un rato. Bueno, Estar un rato, subir, baixar. Ano que ven ascendemos. Sí, subir un par de anos, baixar. Por certo, empezou o Fiwi, Palma, Fiwi. Bueno, zafo traballo. Sí, estás perdonado 2 semanas máis. Ya a próxima vez tens que darme
temperatura de fundición de Felipe dos Anxos. Pero xa está, a investigar. Bien, últimas preguntas dos aficionados. Isto é un apunte que non fixo gracia, vamos a ler. Criticar a Leo é de ser aficionado que non ten ni puta idea de básquet. Como literalmente empezou hoxe a nosa maravillosa obra de teatro radiofónica. Xente que non ten ni puta idea de básquet. Entre paréntesis, parecemos o Madrid. Bueno, parecemos gol. Hai que criticar a Leo, sí. A ver, sí. Cando físicamente está xustiño, notas. É un superbase. Ou hai que criticar a Epi. É un superbase. Eu Pero li por poñelo. por aí, no, que comentaban que a baixona do equipo achégase un pouco tamén a baixona de Leo. Sí, Sí. moitos sistemas están pensados por e para él, probablemente, ¿no? Entón, Bueno, sí, ter tanta dependencia a ver se non Space... mola, pero Vai collendo no, Space máis. vai ser outra cosa. Ahora- E está ben, que sexa outra cosa. Ahora que volve en 2 meses Huskic, xa temos un sistema adaptados A outro base, base alto. O sea, Kravic e Huskic, un subindo o balón, outro organizando, está guai. Realmente, eso, a verdad, para maio non me están ni de coña, non? O sea, No, a ver, eu creo que non ten sería ningún moi sentido. xusto para arriesgarse a unha Claro, revoltura. outra cousa é para dar un que nivel diga, está que perfecto, leva un mes entrenando e pode entrar en dinámica porque o que di Epi, hai un hueco para él, o sea, que houbera unha lesión e que tal. Bueno, nese contexto mellor sí, No. si non ten ningún sentido. Ata setembro, Sí, ata non, agosto, eu non agosto contaría, nada. non contaría con eles. Esta pregunta parece surrealista. Esta pregunta parece surrealista que teñamos xente que nos pregunte esta. Si pudese descortar un xogador da plantilla, quen sería? Para que? Ningún. No sé. O sea, non entendín. Supoño que por rajar. O mellor é alguén que non é do obra. O sea, non cortaría a ninguén ahora mismo. Non creo que haya que cortar a ninguén. Gustanme todos. Sí. O sea, con sus taras e con sus acertos, pero Eu estou contento coa plantilla en yo xeral. tamén. No, ahora mismo non cortaría a ninguén. No, para nada. Bien. Simón, tú que eres moi de cortar. Da plantilla ahora mismo. Sí. A Marcelo, non me gustou o final do cuarto. Correcto. E sobre todo que non lle respondeu en Twitter a estos dous macarras. Correcto, sí. No, capitán sin personalidade. Pero, Bien. Voltarán as barras no descanso da zona de fumadores. esperemos que sí, agora como... A ver se empeza... Ahora como tempo. Olso o vento. A ver se empeza a chegar un pouco o sol, o sunset. E hai algunha previa. Entendo que, bueno, Marzo. Marzo. Igual abril, antes de Palencia, Semana Santa. Aí moi ben. Está O de justo Ourense Obvio. e o de Esa Estudiantes. é catedralicia. E o de Estudiantes tamén. O de Ourense hai que marcalo aí con importancia no calendario, Importancia. Importancia. Además vai poñer. Marcar con importancia. Ourense. Con Chinchete. Con Chinchete. Chincheta roja. Outra vez nos preguntan que partidos pode perder Coruña. Todos. Sí. Perder, podo perder todos. De feito, hoxe dentro de 15 minutos empezan a xogar e poden perder. Non o creo, pero Contra poden quen perder. xoga? Zamora. Contra Zamora. En casa. Non pinta. Non ten pinta. But... Who 15 knows? no. É 45. Ah, cortar entonces. Perfecto. Para velo. Like. Bien. E para pechar. Pechear. Pechear. Pechear non, é algo que non fai o Obradoiro. Non sei se vos dades conta. Boa, veña. Ahora sí. Que? Chegou The Time. Funeral versus Tourist Story. Ah, vamos a facelo. Sí. Non me acordo das cancións, pero bueno. No. Sí. Se has escoitado un par de veces, da igual. No. Sí. Non vou facer. Iso me puse en día. Estou farto de escoitar estes discos pola tua culpa. Cansado. Non preparei 20. Non. Igual, eu tampouco. Pero podémoslo facer en xeral, en vez de canción a canción, que pode ser facer un pouco pesado. Non te creas, son 10 cancións e é moi rápido decir Pa semana. esta. No. Digo azar, que máis dá? Tampouco queremos que vayas a aportar, o sea, non tens que xustificar a tua resposta. De feito, podes decir, non me gusta esta porque se chama Neighborhood 1, 2, 3, 4, esas fuera. Pero me gustaron meses. En concreto, 4 non, 4 está regular. Pero non me acordo exactamente de o título da canción. Non relaciono con, sabes? Coño, acordo das cancións, pero non do título, sabes? Non me acordo de todas. Mira que chas poño. Eu as que poñen Neighborhood gañan o resto. Uf, Neighborhood 4, bola, No, é bola, é bola. Sí, o sea, Neighborhood 1 e Neighborhood 3, bien. Neighborhood 2, Neighborhood No. 4, bola. Sí, Neighborhood 1 Moi boa. mola moito. Que pasa? Venga, falámoslo síntimo. Para estar. Neighborhood 1 versus Cigarettes in the Theater. Está ben. Bo tema, pero Neighborhood 1 está moi ben. É que é un gran inicio de disco. Sí, xusto. Se mas poso os dous o mellor en canción 4, igual cambio de decisión. Pero gusta máis como inicio de disco. Vale. Sí? Podemos facer unha mezcolanza. Simón, empate. Así a todas.
A ver, rápido, veña. 2. Come Back Home versus Neighborhood 2, Laika. Con bajo. Por pouco, para min, Come Back Home. Sin encantarme tampouco. Pero non me gusta Laika. Facilísima. Sí, 3. porque é un título en francés. Entón, Une ane sans la lumière. nada. Da igual cal sexa outra, non sei nin cal é a outra, espérate. Do you want it all? Canción mediocre, pero mellor que unha en francés. Pareceme. Per moi. Neighborhood 3, This is Life. Neighborhood 3. Neighborhood 3. De calle. Estamos 2-2. Neighborhood 4 versus Something Good Can Work. Something Good Can Work. Temar. Temón. I Can Talk Hai cantole un temardo, versus Crown of Love. Para mí I Can Talk. Sí. Para mí. E aquí vamos discernir. No, no creo. Wake Up. Wake Up versus Undercover Wake Up Martin. Wake Up. Undercover Martin é un Un temazo solo pola intro do mítico meme de alguén que lle golpea os peitos ao neno gordito. Solo por ese momento increíble de batería. Pero para min é a miña canción favorita do disco de Arcade Fire é Wake Up. Sí, a ver, Entón- pechábamos concertos con ela, era espectacular. Non sei que non cos vin, pero Sí. a mí é que me gusta moito. Entón, Vale. vai ganar aí. What You Know Versus Haití. Haití está ben, pero What You Know... estando moi queimada What You Know, voume con What You Know. Vale. Cero dudas aquí. Logo- Rebellion Lies. Rebellion, Tremendo temazo. increíble. O sea, está aí con Wake Up. Sí, Para mí. Sí, eu iba a dicir, a min gustame máis Rebellion que Wake Sí, Up. aí tamén, pero non sei, son as dúas, son papá e mamá. Con, además, está gracioso porque após con It That Up Is Good For You. Probablemente a peor canción do disco, con moitísima diferencia de Tourist Story. Sí, pode E ser. You Are Not Stubborn versus In the Backseat. empate técnico. Non me gusta ninguna das dúas. Así A ver, In the Backseat está ben para escoitar se te fumas 100 porros. que non é o caso. No, porque nunca fumei, pero creo que estaría guai. O sea, si levas 100 porros encima estaría ben. Entón que empate técnico. Entón, victorias. Se me permites un... Fumar porros, 3 de 10, non recomiendo. Droga aburrida. Sí. Sí. E escoitar discos? 8 de 10. En vinilo, 9 de 10. o problema é que hai que poñer o darlle a volta, pero 7,5 de 10 por incomodidade. Pero ben por sonido. Entón, son victorias de Arcade Fire en Neighborhood 1, Neighborhood 3, Wake Up e Rebellion. ou seja que sí. 4 victorias. Sí, porque a E última The Backseat, que é medio empate, pues 5 victorias. 5-5. 5-5. Bueno, Empate. Razonable. razonable. Que conste Cando costei os discos, non sei, algo así. en disco xeral, Como disco... a mí gustame máis Arcade Fire que Son extremadamente diferentes, tío. Sí. O sea, para min, como experiencia de escoitar un disco, quedaríame con Funeral, creo, como cambiache moito máis, exploras distintos ambientes, é un pouco máis tamén Musicalmente moito máis rico. sí, e coherente incluso, non? Quero dicir que parece que algunha canción enlaza coa seguinte. Sí, claro. Encanto a irte a tremendos temardos, iríame con Tourist Story. E creo que está por encima do nivel da banda Tourist Story cando está ao nivel da banda Funeral. O sea, estamos falando de un disco que catapulta un grupo a fama con un que lle fai crecer sobre unha base moi sólida a outro. Bueno, Entón, é o primeiro disco deles tamén. sí, pero a partir creo que de aí- Arcade Fire eu creo que vai construindo sobre Sí, este sí, disco, sí. non é que de repente digas, Dios, que pepinazos meteron neste disco e despois É grupazo. sí, é como o cimento desta banda. Pois, queredes dicir cales son os seguintes discos? Non sei, hai que Non, pois decidir. poñámonos por Twitter. Sí. Aí importa isto. Messi. Sí, eu creo que sí. Creo que vai haber xente que vote estas cousas e que os escoite. Manuela, Fernolla. Fernolla, Sí, pode ser. porque ahora sí que vai comigo ao gimnasio. Piratas versus los planetas. Cortar, ambas. Para mí empate a cero. Sigue poñendo a cresta do galo. Vamos perder, non vamos a ascender. Estamos ganando todo. Veña. Veña, beixiños. Beixiños. Chao, chao. Chao. Adeus.